Neste tempo de confinamento, convidaronme dende a biblioteca a chegar 3 recomendacións dun filme en galego, dun libro en galego e dun disco en galego. Entón, comezando polo filme, quería recomendar O que arde, moi premiada, por se alguén aínda non a viu. É un filme que a nivel fotográfico creo que amosa algo moi diferente ao que o cinema non está acostumado. É moi importante, a nivel lingüístico, unha realidade moi traballada noutros ámbitos da cultura, e non tanto no cinema, ou non basicamente nada no cinema. E aínda que poida gustar ou non gustar a película, creo que é un filme que permanece, que despois de vela quedas con ela, namoras de algunhas personaxes e falas dela. E sobre todo a nivel fotográfico creo que está moi lograda e que mereceu todo o agarimo que recibiu. Entón recomendo O que arde, de Oliver Laxe. Disco, a nivel persoal, teño que recomendar Galicia es unha mierda, dos Ataques Campe, porque hai un tempo alguén me dixo uns versos falando nunha conversa do tema O longo adeus, que pertence a este álbum, e a partir do longo adeus descubrín o álbum inteiro, todo o traballo, todo o percurso que tiña os Ataques Campe, e grazas a descubrir os Ataques Campe tamén descubrín outros grupos que me gustaron, polo tanto recomendo A miña bagaxe para que non coñeza este disco, que xa non é novo, recomendo encarecidamente porque ademais é moi divertido, un disco moi divertido, cunhas letras moi guais. Despois, libro, xa recomendei noutras ocasións, Tempo fósil, de Pilar Pallarés. Para quen aínda non accedese a este libro, cousa que me parece complicado a estas alturas, tamén un libro moi premiado e moi ben comentado, pois recomendo encarecidísimamente a lectura de Tempo fósil. E con estas 3 recomendacións convido-vos a que as utilicedes para desconfinarnos xuntos a lingua e a cultura.